Hola a todos. Se rebuscades nalgún caixón de algún bello moble ou nalgúnha caixa abandonada, estou segura que en moitas casas aparecería un pequeno instrumento que era tremendamente popular entre os nenos nos anos 50 e 60. Estou vos falando da armónica, aínda que aquí chamámoslle a filarmónica. Xa hai pegadas de que a filarmónica se tocaba en Galicia antes da Guerra Civil, pero foi nos anos posteriores á guerra cando, como vos decía, se fixo tremendamente popular. Os nenos aprendían a tocar aquel pequeno instrumento case como un xoguete. Un xoguete que ás veces se compraba nas feiras e outras veces viña nos petos dos emigrantes. O caso é que ás veces tocábase en grupo, entón aí armábase a festa. E outras veces tocar a filarmónica era como algo máis íntimo que se facía pois, estando un só ou entre amigos ou entre familiares. Onde máis arraigou, onde máis prendeu, foi no interior de Galicia, sobre todo na zona limítrofe con Asturias. Por iso esta noite viñemos ata aquí, ata Taramundi, un sitio precioso. Aquí imos xuntar a varios tocadores de filarmónica, entre eles Hilario e Manuel Sabane. E queremos recuperar con estes tocadores o son maravilloso dese pequeno instrumento, que non sei por que para min ten un enorme poder evocador. Entre a alegría, a tristeza, un pouco húmido, non sei, é bonito. Ou non vos parece fermoso o son dunha filarmónica? Escoitádelo, é o son da filarmónica. Non vos lembra tamén un pouco as películas do lonxano oeste? Ademais, contan que naquel oeste americano a vida era moi dura, igual que nestas montañas da raia entre Galicia e Asturias. Antes, cando as nevadas supoñían días enteiros en poder sair da casa, tocar a filarmónica era unha maneira de entreterse e facer festa. Moitos nenos desta zona que vedes no mapa comezaban a tocala case como un xogo, mentras ían cogando ou camiñaban pola aldea dando patadas aos crollos. De neno comezou a tocar tamén Hilario de Taramundi, que veu o brillo dunha filarmónica nunha feira e máis que ningunha outra cousa desexou mercala e aprender a tocar. Este éxito da filarmónica despois da Guerra Civil aconteceu tanto en Asturias como en Galicia. De feito, de Asturias chegoulle a primeira filarmónica a Isidro, o ferreiro de Louxas, que tiña irmáns maiores traballando nas minas de carbón. Ainda hoxe, cando chegan a ser auténticos mestres do instrumento, estes músicos non acaban de creer que tocar así teña mérito algún, e seguen considerando a súa habilidade musical como un simple pasatempo, algo que fan en familia. Pero vos escoitade e veredes se mereceron apenas 100 pesetas que lle custou a Manuel a súa primeira filarmónica a mediados dos anos 50. A filarmónica é un instrumento moi interesante para a tradición musical porque, sendo económico, fácil de transportar, moi intuitivo, permitiu a moitísimos tocadores do rural interpretar melodías que estaban na súa memoria. Quero que me expliques a técnica. Técnica? En que consiste? Como se toca unha filarmónica? Pois, non sei, aquí... Porque, a ver, hai moitos nenos na casa ahora mismo que nos están vendo que teñen unha filarmónica, seguro, pero que non saben por onde empezar. Como se fai? Como se empeza? Hai que dalle moitas voltas hasta que vai caendo a cousa, non sei. Hai que ir pensando unha canción que vas tocar, ou que estás tocando, tens que ir pensando e despois andando e pa aquí. Pero se non sabemos onde están as notas, aquí as notas como se sacan? Unhas para dentro e outras para fora? Hai que soplar e aspirar, ou que? Sí. Non é todo soplar, é soplar e aspirar. Home, claro. No, claro, pues, non se fai, nada, non saca, non... Te vas que la cama no bolsillo? Sí, claro. Anda, a ver. Más o menos. Eso es chulería, ¿eh?
Hilario Xavedes fai o que quere ca filarmónica, pero nin así gañou chulería. Segue sendo tan nervioso e tan tímido como cando era un rapaz. Un rapaz que apenas puido ir á escola porque había que gañar para comer. Desde entón non deixou de traballar, cuidando gando, repoboando os montes, sempre aquí, sen sair da súa adorada montaña. Aquí casou con Consuelo e tiveron un fillo. En ese tempo veu como a aldea ia quedando sen máis xente ca el e a súa familia. Aquí estamos nosotros nomás. Hai outros que ven algúns fines de semana, pero poucas veces. Hai 4 casas, pero non habitadas hai unha. Pois plantamos persas, e plantamos nabos, e plantamos zanahorias, e puerros. Todos veos hai aí, mira que grandes, que guapos, que gordos. Aquí chaman a nariz. Este que fai aquí, esa loma aí, chaman a nariz. Al final de eso, aquilo que se ve ali, que se ve o triángulo, que se ve un pouco azul, que se ve o mar. O fondo de todo que non se ve é a Tabagadeu. Bueno, bonito é todo o monte, parece-me bonito porque criei-me nela, tiro para ele, gusta-me bastante, é moi sano. Era chavalín, o sea, me daba, gustaba moita música, e despois a emprego filarmónica, e de juguete, e xa empecé a serrar un pouco con ela, fui sacando algo, e pouco a pouco, pois nada. Se estaba un pouco aburrido, pois tocas unhas piezas, o mellor, é moi desestresa a un, a veces. A música é, bueno, é saludable, me parece, para mí, sempre me gustou moito. E teño estado tocando e bailando, que estábamos plantando por aí nos pinos, e aos fines de mes, cando cobrabas, pois, levabas un garrafo de viño, levabas así calquera cousa pa o día que cobrabas, e poñíamos a todos os que estábamos traballando no monte, pois, a tocar e poñíamos a bailar por aí, onde que era, nun camín. Aí, xa éramos novos e bailábamos no pico das pinas. A Hilario aínda lle brilla a festa nos ollos cando lembra aqueles tempos nos que cunha humilde filarmónica montaban os mellores bailes do mundo. Despois pasou anos nos que apenas tocou, pero a música sempre estivo aí, para os bons momentos e tamén para os máis duros, porque a vida era difícil cando ele era un neno que corría por esta aldea. Agora é un paraíso para os turistas que chegamos e quitámoslle fotos a todo, a cousas que non foron feitas para adornarse, non para sobrevivir. O enxeño, por exemplo, permitía aproveitar a forza da auga para mover un muiño, un mazo, un batán e ata unha planta de luz que daba para prender as bombillas de todas as casas. Nesta casa, esta casa chamase a Casa do Rei, usted xoes. Nesta casa nació miña madre. E foi casada pa un pobre caia que arriba, que había dúas casas, e casarase con o meu padre, que meu padre estaba viudo. Chamábase Sara. Sara. A vida foi, bueno, o pago de todo. Pois sobre todo para mí. Porque eu quedei sen madre con 9 anos. Con 9 anos. Eso sí que é duro. E un irmão meu con 3 anos menos, con 6. E meu padre inútil dunha trombose. Un pouco inválido dunha perna e dun brazo. E entón, enquanto levantei un poquitinho de cabeza, já tuve que andar ganando para vivir, para comer, para defenderse. Pero como sobrelevais un neno de 9 anos, non sei. Sí, pero, bueno, casi non se acorda, non razona, non nada. Acordo-me que estaban cortando madeira aí nun monte, iba para onde a eles, eu estaba un pouco tal, e decíame que logo volvía. E eu crio, así que... Decíanche que había volver. Sí, sí. Estabase tranquilo que había volver, claro. Sí, ainda non volveu.
O tempo que aquel Hilario Neno tocaba filarmónica para aprender a vivir sen súa nai en Taramundi, había un rapaz que tamén comezaba a serrar neste instrumento ao outro lado dos cumes, en Navia de Suarna. Como lle pasou a Hilario, Manuel tamén deixaría a filarmónica aparcada na mocidade para seguir unha vida de moito traballo sempre ligada á montaña. Eu nací aquí, aquí estamos toda a vida. Estuvín, levei toda esta zona, estuvín de guardia aquí na zona esta. Nin esta pista había, nada. Isto estaba todo incomunicado por aí que arriba. Eses pueblos aí de Dunís e por aí, eses fixámosle nosotros la oca pola xunta, fixáronse as primeiras entradas de ir aos pueblos, eses. Estaban incomunicados todos. Co que temos traballado aí para defendelo, para que teñan estes pinares e todo isto, toda a vida e a hora que vella xa se cuadra un día que xa parece que hai que arde todo eso. É que o arbolido que levamos plantado, todos plantamos as propiedades, e, en fin, e, non sei. Vamos logo a ver. Manuel sofre cando agora ve os camiños e o monte abandonados. Non entende que neste mundo se boten a perder as cousas, os lugares, as tradicións e mesmo as culturas. E subiu uno tamén cando fixo a mili. Tocoulle baixar da montaña e ir ao Sáhara. Moitos anos despois, o pobo que ali coñeceu, o saharaui, tamén está abandonado. Que che parece un pouco a situación na que están agora os saharauis? Pareceme que xa daquela tiñan que mirar outras cousas e non facer o que fai. Porque daquela, o deserto ten zonas que se podían producir, que se podía facer algo ali. Ir explicarles ali e poñelos a funcionar. Para que vayan para arriba e axudarles. Pero non facer o que están facendo. O que están facendo é poñendo os peores. Porque un tira para un lado, Marrocos tira para un lado, España non se preocupa deles e eles solos pues, tampouco non fai nada. Tens a sensación de que están un pouco abandonados? Sí. Bastante abandonados. Volveches do Sáhara para a montaña outra vez? Sí. E houve que adaptarse outra vez ao frío, a altura... Aquí, depois xa houve que formar vida e tal. Formar vida dele. Despois dedicaste a... Foches tratante de madeira? Ibaste dous ou tres meses a Madeira, aos Pirineos. Aos Pirineos? Sí. E por que ibas a buscar madeira lá? Porque era onde había un pleo de madeira, de madeira. Ti que facías exactamente? Li fixen de todo. Cortaba a madeira e ia cargar madeira ao lombo, que daquela hasta había pouca maquinaria. Cargabas, igual que foras un macho, camións. E a camións, todo o día. Ajá. Aquel era máis durinto que o Sáhara. Levaches a filarmónica ao Sáhara ou aos Pirineos? No, ele non levei nada, non máis, pero había filarmónicas ali. Tamén había? Había algunha, sí. E non lle botaches alguna vez aí? Presta alguna aquí... noite temos bailado homes con homes juntos. É a diversión que tiñemos á noite. Pois bailar hasta uns cos outros. Contou a min que un día que ibas cas cabras e con dous cans que encontraches un bicho. Contame eso. Pois iba con a filarmónica e empecé a tocar, iba tocando así. Sinto así a parte do camín, que había un muro e unha parede. Sinto, pois, así moverse o monte. Empecé a tocar, mira, saliu unha culebra, abriu a boca así, cara a min, abaixo para arriba, e que le empuñía. Pegou-me un bramo igual que fora un toro. E os cais que a sentiron, acercaron-se a ela, se que se acercan a ela, cabín, un para arriba e outro para baixo, camín abaixo. Quedei sol, pero eu camín arriba tamén. E despois subime a 200 metros.
sentía la barrar. ¿A culebra? A culebra con los ramos fue como una persona. Pero siguió por ahí más de media hora. ¿De qué mal debías tocar la filarmónica? Oh, claro. O muy feo, ¿eh? O muy bien. Decíasme que sobre 15 años o así empezaste a trabajar repoboando los montes. ¿Por qué estaban los montes en árboles? ¿Por qué estaban desforestados? Porque, porque estaban con ovejas y cabras y por ahí eso. Tenía pues 15, 16 años. Empezamos, xa empezamos a ir aos pinos, e daquela agarrou e xa desapareceu todo. Houve un cambio de actividade. Houve un cambio de actividade. Pasaste das cabras aos pinos. Sí, e foi a migración. Xa empezou a marchar a xente, e os pueblos abaixo e hasta hoy. Mira, e así fostes cambiando un pouco a paisaxe, porque desas sí. Montañas que de repente estaban a erva ou estaban a tal, de repente empezou a haber árbores, non? Pero o malo foi máis tarde, que despois pasaron unha porción de anos e queimou todo, casi. Claro, o que vos plantaste despois ardeu. Ardeu, casi, sí, todo isto por aquí ardera. Ardeu casi muchísimo, muchísimo. E por moitos sitos, ben sabí. Por todos os lados, ben sabí. Pois vai o traballo perdido, non, Hilario? Sí, claro que sí. Vai o sí, claro. Traballo perdido. Foches cas cabras, foches a plantar pinos, foches a cortar pinos, foches a cargar madeira, e ora, pois, foches a cuidar os cortalumes e os montes. Supoño que lle quererás a montaña, ou non? Hombre, lle podo querer. Eh? Por eso digo que debían de conservar un pouco e a fazer un pouco, por defenderla un pouco, a montaña. Na montaña dura que estes homens aprenderon a querer, a vida precisaba cada día un pouco de alegría. Por iso, a simple compaña dunha filarmónica era unha fortuna, a compañeira ideal para animar o tempo de súa idade, para os días nos que a neve os mantiña illados ou para facer festa cando non podían chegar os gaiteiros, algo que entendeu ben desde pequeno Isidro, o ferreiro de Louxas. Sí, 5 ou 6 anos me gustaba xa eso. Non tiña cartos para comprarla, le gustábame cando unha filarmónica enloquecía por ela, a vivicía. E eu non tiña cartos, meus padres tampouco. E tiña hermanos por aí en Caboalles, pola parte de León, Asturias, por aí e nas minas. Cando viñan, traíanme filarmónicas, e me gustaba. E, jolín, eu queríame que me trouxesen un pantalón. Queríame yo andar pasando frío, pero que me trouxesen a filarmónica. Isidro leva toda a vida petando no ferro, e o caso é que non lle gustaba, el quería ser albanel, pero de ferreiro era o oficio da familia, desde o seu bisabó. El comezou a traballar moi novo, non houve tempo para moita escola, nin por suposto para academia de música alguna, pero iso non era impedimento cando sobran as ganas de tocar e facer festa. Sin letras, sin academia, sin nada, do que se oi por aí nas festas. De oída, así, pues, onde vai ben, vai ben, onde non vai mal, vai mal, con tal de levar o ritmo para que a xente poda levar un rumbo bailando. ¿No? Cuando tenía 20 o 30 años, no me cogían ni en la casa ni en descalzo. Normalmente no se le considera un instrumento, digamos, autóctono o galego, porque é verdade que resulta ser un instrumento industrial fabricado casi sempre fora de España e que chegou por cauces pois máis ben de tipo comercial, pero en vista do gran arraigo e as grandes posibilidades que ofreceu a música galega, creo que é un instrumento moi interesante de estudiar porque posibilitou que moitos rapaces desarrollaran esas inquedanzas musicais por medio do instrumento, da filarmónica. Cantos anos tiñas ti cando empezaches a tocar, máis ou menos? Eu non sei, que sei, igual tiña 12 ou 14, por aí andaría. Daquela, cando ibas cas vacas o sí, monte? Sí, porque, claro, como non había cuartos para nada, eu igual compraba aquilo e eu tiña que andar tocando as escondidas, pois igual compraba unha que non se me soupase. Por que as escondidas? Non te deixaba porque, tocar? Porque ainda non había cuartos para outras cousas, para aquilo, pero porque ganaba algo tal, pois... Mira, cal foi a primeira peza que tocaches? A primeira peza que che saleu? Sábelo, acordaste? Non me acordo. Non sei se sería unha que chama un cachito. Tocas un cachinho? Me parece que era esa. Porque, claro, había que sacando as que fosen máis fáciles, as outras,
Outras ainda non salen hoxe. Me parece que foi a primeira que me saliu, porque era fácil. E onde escoitarías ti o cachito, cachito este? Pois non sei, porque hasta non había televisión, non había, e radio tampouco. Non sei, por aí, ao mellor nunha festa que yo aíxe a un grupo, ou a un gaiteiro, non sei que. Cando había un gaiteiro xa non tocabas isto, pero senón collías unha lata, ia isto e ia tocar, ia saltar. Era. Unha lata, unha filarmónica, facías aí unha, festa? Ou unha botella a tocala. E formabas aí un tropel hasta pasar un día ou dous, se era necesario. Donde tocabas a filarmónica? Tocábala para facer algunha reunión, algunha festa? Sí, ou tocábala solo para ti? Non, tocaba moito para min, mentre que non se tocaban cousas que bailasen para min. E despois, desde que eso, pois xa íbamos por aí para os pobos por aí para arriba, tocar e facer uns bailes, e facían, viña a xente. Había un pobo aí arriba que coi non hai nadie, e aquela había 22 mozas naquele pobo. Contábamos os pobos por mozas. E xuntábamos ali nos cabanóis a facer bailes ali, Digo que contabades os pobos por mozas. Naquel pobo había 22 mozas. Sí. E contratábante para ir a tocar a... No, ibas por tu buena voluntad, el carajo. E outro pobo máis arriba, e iso, estabas tocando un cacho, e pois había algún destos que tal, e pasaban a pucha, o sombrero, e botaban todo o mundo. Taramundi de Hilario. Se non estiveste nunca seguro que vos soa o nome da vila polas navallas. Iso é o que ten má sona, pero este concello asturiano foi ademais pioneiro en toda España no desenvolvemento do turismo rural. Deronse conta enseguida de que se non querían seguir perdendo xente, tiñan que aproveitar as cousas boas para atraer visitantes. A súa paisaxe maravillosa, a artesanía e as tradicións. E vaya se o conseguiron. Grazas a iso, a vila medrou. E apareceron os hotéis e as tendas, cuidouse a paisaxe e fixéronse museos para que non se esqueza como traballaban os avós. Hilario é moi consciente de que de non ser así, en Taramundi non quedaría case ninguén. E desfruta cando ve aos mozos que inventan maneiras novas para seguir vivindo na súa terra. Como fixo Juan Carlos, un amigo da familia que co Museo da Cuchillería tenta darlle un novo rumbo ao traballo do ferro. A cuchillería, as navallas especialmente, é o máis representativo. É o que queda de todo, de toda a tradición relacionada co ferro. Sí. O que queda é a cuchillería, porque o resto perdeuse. Os clavos xa non se fain, sí. As ferramentas de campo xa non se fain. No, porque non é que las use casi. Claro, quedan coitelos, navallas e tiseiras. E menos mal que hai uns cuantos anos dicíase que se acabaron os vellos, os señores maiores que había por aí, que en cuanto se acabe fulano, acabaron a navalla eterna. Pero non, hai uns jóvenes e bastante mellorados moi bueno. Comparado con outros sitios, pois sí que a etnografía e a cuchillería, a artesanía e os oficios tradicionales sí que, digamos que están máis aproveitados e sirven para crear riqueza, porque só relacionado con a cuchillería hai en torno a 30 e pico puestos de traballo. Entonces, bueno, nun concello no que somos 800 habitantes, pois é un porcentaje importante. Taramundi é famosa polas súas navallas e polos seus coitelos. A ver, que teñen os coitelos de Taramundi? Explícanos aquí, a ver. Que teñen de especial? Ten fama e corte e todo bueno.
pero hai que cuidarlos, porque llévanos para as casas e a lo mellor pois traballan con eles na cocina e quedan por aí mollados, entón suscítanse. Pero eso, hai que, cando se acaban de usar, se limpian, se friegan e secanse, e bueno, é un... Porque a mitad xente dice, coño, que non valen nada porque ferroxecen. Usídanse tal, pero tampa que é que non os cuidan. O sea que me parece, unha navalla, un coitelo tamén hai que cuidarlos. Fíxate, tengo unha persona que eu nunca pensara que había que cuidar os coitelos tamén. Pois sí. Non me diredes que Hilario non fai unha boa publicidade das súas navallas e coitelos, que, por certo, son ben bonitos e cortan que nin Dios. Pero tamén é certo que entre estes dous homes a admiración e o cariño son mutuos. É un maestro da filarmónica. Sí. Recordo hai uns anos na festa de San Pedro en Bres, na súa parroquia, que me sorprendeu porque nunca oíra... Sabía que tocaba, pero nunca o escuitara tocar. Sorprendeu-me cando sacou a filarmónica do bolso e se puxaría a tocar un pedazo. Onde hai un gaiteiro parece que se sabe máis fácil. Enseguida se escuita. Claro, pero a filarmónica é moito máis suave, igual que a trompa, non se escuita, entonces pareceme que é todo un maestro da filarmónica, dos que xa non quedan ou queda poquinha xente. Estamos vendo como estes tocadores, con un simple instrumento pequeno, pois son capaces de extraer unhas melodías fantásticas, porque ademais a filarmónica permite unha especie de, non sei como chamalo, pero quizá autoacompañamento, non? Os que dominan o instrumento fan a melodía e ao mesmo tempo fan como unha especie de pequenas pautas rítmicas que lles axuda a eles pois para seguir a melodía adecuadamente. A pesar de levar anos sen tocar, tanto Hilario como Isidro ou Manuel seguen sendo capaces de facer festa con só sacar a filarmónica do peto. Manuel di que antes a montaña estaba chea de música, que se tocaba e se cantaba en calquera ocasión a ritmo de muiñeira ou de tonada asturiana, que na súa aldea eran 40 chavales e a pesar de que traballaban de estrela a estrela eran capaces de formar festa toda a semana. Sen embargo, dos tres fillos de Manuel e Celsa ningún vive alí. E como cidade marchou a música, el mesmo deixou de tocar durante 40 anos, pero xa vedes que non se esqueceu. E despois de toda unha vida loitando pola montaña, segue intentando que non se quede baleira nin de xente nin de alegría, porque sabe que alí el ten vivido e vive moi ben, ca súa Celsa da alma, ca música da súa filarmónica e con moitas outras cousas boas que lle dan sabor á vida. E que pinta ten, están acabados de sacar da salga. Entonces puñémoslos aquí pa que sequen. Este tocín, este é o bonito, que teña unha ou dúas, tres hebras desto, non sabes? Porque se é un tocín blanco, non ten un sabor correcto. Aquí había anos que facíamos a dúas, a tres. Matábamos sete, máis dos anos sete cerdos. Algún ano matamos nove. Cando estaban os chavales, pero agora pues, matamos menos. Este año matamos máis 4. Estas tres que ven aí son lenguas. Mas esas do medio, esas que se ven aquí que son máis delgadiñas, estas chamamos morcillas. Levan pieles, levan cebola, levan carne dos chorizos, todo mezclado. Teño xabón feito na casa, da grasa do cerdo. Traes unha xosa e metes xe todo mezclado e vais facendo. E lavo moi ben, Que lavo moi ben, moi ben. Iso leio. Pon aí. Trae que... O primeiro que tens que facer é deixar os jefes mandar algo. Toma. Mira como o meu docente. Anda, gracias a Deus que me docente. Mira, ven. A mí dixeronme que eras un home moi bravo. Mira, dicen, manda xa muller tirar to río, vai quitando os pantalones. Que simpático é ele. Foi difícil ligar con ele ou non?
Naqueles tempos. Conquistala, sí. Naqueles tempos. Sí. No, non foi moi, moi duro. Bueno. No. No. Tocabas de algo a filarmónica ou por ali? Ai, sí. É claro, xa tiña que bailar algo e bailaba. Tócame unha canción que lle tocara esta cerxa. Levaches un xabarín. Ah, bueno. Pon las orellas. Ese non foi un... Contame esa historia. Non foi un solo, foron varios. Contame esa... Da cabalo do xabarín. Sí. Pero canta distancia? Como foi? Onde estaba o xabarín? Pois sería... máis dun quilómetro, o que levei. Onde estaba o xabarín? Pois estaba ali cerca dun río, tropezou comigo. Pobriño. Deu por tirar maelle e sofiteino. Pero como giaxe o xabarín hasta o corral? Sí, pois claro, daba lle duro e co meu peso soquetábalo. E cas pernas igual ca un burro soquetado aí, ben enganchado. E o tío gorlando igual que cando estás matando os coches. Saliu o meu pai a xudarme aínda, a agarrar por atrás para meterlo... E ven o rapaz co da cabalo do xabarín? O cabalo non queria entrar para dentro. Non me extraña, non lle tiñas medo? Ben, medo non lle tiña. O xabarín non lle ten medo, non lle ten medo a nada. O algo lle terás medo? Home, medo, medo. A nada? Non hai por que ter moito medo. Algo lle terás. As mulleres é o que digo. Oi, o Masti, temos que falar largo e tendido sobre eso. Pero en outro momento, tócame unha peciña, anda. Para as mulleres, para compensar. Cando tocas estas pezas que tocabas antes nas festas, non che dá gana de... non che apetecería volver atrás? Hombre, claro que... ese era... Sí? Era o bueno, volver a... despois de saber o que sabemos, volver. Entonces, sí. Podíamos hasta todos cambiar o mundo. Fálame deso de que ibas ás festas a tocar e tocabas e bailabas ao mesmo tempo. Como se pode tocar e bailar ao mesmo tempo? Que tocabas? Pues, un agarrado ou que? Sí, claro, claro. Un vals, un paso doble, unha cumbia, o que sea. Eu quero probar, que eu quero probar. Sí. Quero probar. Quero probar a que toques e bailamos. Sí. Vale, veña. Ben, pues, vamos a facer a proba. Agora hai moitísimos anos que non lo fixen, agora mellor. Veña, bailario. Thank you.
más o menos. Isto sí que foi unha experiencia. Está ben que che quenten a orelliña cunha filarmónica. Está ben. Solo nos falta unha pequena cousa, que nos des a receita do ferburo. Atención, se tendes catarro, aquí en Taramundi ten un ferburo. Bueno, Taramundi en moitos sitos por aquí, eh? Ferburo. Que... Vale, que é o ferburo? O ferburo pasa un vaso de viño blanco, fervido con azúcar. Blanco ou tinto, hai que non quer tinto, Se, se vou á taberna e pedir un ferburo, sí, e poñen un ferburo. Se, se non dices nada, mellor chupo en blanco, porque usase máis. Anda, pois xa sabedes, un poquinho de ferburo, unha peciña de filarmónica, quedas como un peto. E a bailar. E a bailar. Moitas gracias, Hilario. Bueno, Bicón. Moitas gracias. Un placer. Vamos tomar un gracias, ferburo, veña. Hola a todos, se rebuscades nalgún caixón de algún bello moble ou nalgúnha caixa abandonada, estou segura que en moitas casas aparecería un pequeno instrumento que era tremendamente popular entre os nenos nos anos 50 e 60. Estou vos falando da harmónica, aínda que aquí chamámoslle a filarmónica. Xa hai pegadas de que a filarmónica se tocaba en Galicia antes da Guerra Civil, pero foi nos anos posteriores á guerra cando, como vos decía, se fixo tremendamente popular. Os nenos aprendían a tocar aquel pequeno instrumento case como un xoguete que ás veces se compraba nas feiras e outras veces viña nos petos dos emigrantes. O caso é que ás veces tocábase en grupo, entón aí armábase a festa. E outras veces tocar a filarmónica era como algo máis... A filarmónica é un instrumento moi interesante para a tradición musical porque, sendo económico, fácil de transportar, moi intuitivo, permitiu a moitísimos tocadores do rural interpretar melodías que estaban na súa memoria. Quero que me explique esa técnica. Técnica? En que consiste? Como se toca unha filarmónica? Pois, non sei, aquí... Porque, a ver, hai moitos nenos na casa ahora mismo que nos están vendo que teñen unha filarmónica, seguro. Pero que non saben por onde empezar. Como se fai? Como se empeza? Hai que dalle moitas voltas hasta que vai caendo a cousa, non sei. Hai que ir pensando unha canción que vas tocar, ou que estás tocando, tens que ir pensando e depois andando e pa aquí. Pero se non sabemos onde están as notas, aquí as notas como se sacan? Unhas para dentro e outras para fora? Hai que soplar e aspirar, claro, ou que? Sí, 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 sí. Non é todo soplar, é soplar e aspirar. Home, claro. No, claro, pues non se fai, non, nada, xa que non... Te vas quedar con mano no bolsillo? Sí, claro. Anda, a ver. Máis íntimo que se facía pues, estando un só ou entre amigos ou entre familiares. Onde máis arraigou, onde máis prendeu, foi no interior de Galicia, sobre todo na zona limítrofe con Asturias. Por iso esta noite viñemos ata aquí, ata Taramundi, un sitio precioso. Aquí imos xuntar a varios tocadores de filarmónica, entre eles Hilario e Manuel Sabane. E queremos recuperar con estes tocadores o son maravilloso dese pequeno instrumento, que non sei por que para min ten un enorme poder evocador. Entre a alegría, a tristeza, un pouco húmido, non sei, é bonito. Ou non vos parece fermoso o son dunha filarmónica? Escoitádelo, é o son da filarmónica. Non vos lembra tamén un pouco as películas do lonxano oeste? Ademais, contan que naquel oeste americano a vida era moi dura, igual que nestas montañas da raya entre Galicia e Asturias. Antes, cando as nevadas supoñían días enteiros en poder sair da casa, tocar a filarmónica era unha maneira de entreterse e facer festa. Más o menos. Eso é chulería, eh?
Hilario Xavedes fai o que quere ca filarmónica, pero nin así gañou chulería. Segue sendo tan nervioso e tan tímido como cando era un rapaz. Moitos nenos desta zona que vedes no mapa comezaban a tocala case como un xogo, mentras ían cogando ou camiñaban pola aldea dando patadas aos crollos. De neno comezou a tocar tamén Hilario de Taramundi, que veu o brillo dunha filarmónica nunha feira e máis que ningunha outra cousa desexou mercala e aprender a tocar. Este éxito da filarmónica despois da Guerra Civil aconteceu tanto en Asturias como en Galicia. De feito, de Asturias chegoulle a primeira filarmónica a Isidro, o ferreiro de Louxas, que tiña irmáns maiores traballando nas minas de carbón. Aínda hoxe, cando chegan a ser auténticos mestres do instrumento, estes músicos non acaban de creer que tocar así teña mérito algún, e seguen considerando a súa habilidade musical como un simple pasatempo, algo que fan en familia. Pero vos escoitade e veredes se mereceron apenas 100 pesetas que lle custou a Manuel a súa primeira filarmónica a mediados dos anos 50.